Co último, moitas grazas a todos por estar aquí. Viva a poesía, viva a arte nas mulleres, no mundo e no día a día, que nunca falte. Santa bendita, tan garrida e tan preciosa, nin brilou ninguna estrela, nin se abreu ninguna rosa, nin luceiro, nin diamante, nin luniña transparente, luz verteu, máis cariñosa que o teu rostro relucente, nin as flores do xilmendo